Ben, a experiencia do xurado deste ano, da 30ª edición do Premio Merlín de Literatura Infantil, foi distinta no sentido de que das 5 persoas que compoñen o xurado, fixemos a través do blog da páxina de Xerais a experiencia de que aquelas persoas que quixeran participar no xurado o fixeran así indicar con un texto e nos fixemos unha escolla entre todas as persoas que se presentaron. Nena é unha protagonista que é moi aventureira, pero ao mesmo tempo é o que é esperanzadora, é optimista, consigue que todos os vellos da illa que vivían sin esperanza e sin ningunhas ganas prácticamente xa de vivir, señan quen de seguila na súa aventura e ir a buscar a seu pai. Ao mesmo tempo está chea de personaxes preciosos, tanto como é a mestra, como é Hanna, que é a enfermeira, que renunciou ao amor polo medo á súa familia, o mesmo pai, o fareiro e o seu gato. Eu creo que o máis importante sería que a cultura galega estuvera non axudada só desde o punto de vista económico, que iso é importante, pero que se entendera por parte das institucións, que son os que teñen o poder e dos que poderían cambiar as cousas, pero non só a nivel cultural, sino tamén a música e outras partes artísticas, como é a danza, o teatro, pero sobre todo a literatura, que é o que nos trae hoxe aquí aos premios. Eu creo que é fundamental axudala a que se forme parte de algo seu, que non seña libros que nada máis que os rapaces leen por prescripción nos centros, sino que seña algo moito máis amplio, que os chavales sean capaces de disfrutar ca literatura, e entón terían que facer un traballo moito máis en contacto cas bibliotecas, cos centros de ensino, e sería a única maneira de facer que a literatura puderan disfrutar, que hai moi boa literatura en Galicia, gran literatura en Galicia, e que a única maneira é que o poder se tome responsabilidades no asunto e axude non só aos editores, sino aos autores, a todo o mundo que traballa no mundo da cultura.